Bueno, eu admito o polvo como animal de compañía. A situación herdada foi tremenda, pero despois de 5 anos podíamos ter algún tipo de cambio de discurso. Si, home, eu entendo que o Partido Popular lle moleste, pero que os demais tamén nos molesta que sempre teñamos o mesmo discurso, porque eu non pregunto como chegamos hasta aquí. Eu pregunto que fai o goberno para salir de aquí. E sempre me intentan contestar como chegamos aquí. Por lo tanto, me parece bastante penoso e supoño que porque non teñen resposta para a pregunta real e, por lo tanto, escapan da pregunta. Fala de importantes resultados, importantes logros. O tax list. Cantos contratos conseguiu Galiza con o novo tax list en ese gran éxito da Xunta de Galiza? Me podía decir? Cantos barcos se contrataron baixo o novo tax list? Que éxito tan tremendo é ese? Fala vostede de toda a implicación da Xunta en Navantia. Eu creo que despois de todo o que levamos aquí falado de Navantia, do gran éxito da política da Xunta en Navantia, vir a decir eso así me parece moi atrevido. Despois hai unha iniciativa sobre o tema, tratamos 1000 veces, pero Navantia desaparece, morre. Non ten futuro e a Xunta simplemente mira para outro lado. Non digamos xa, se nos poñemos a falar do interés que ten a Xunta polo dique flotante e esos 5 millóns que van a ser os 5 millóns eternos para non gastar nunca, máis propaganda. O naval xa está canso de propaganda da Xunta. Quere respostas e accións. Fala vostede tamén da FP, da formación profesional dos desempregados a través de Emprega Naval para buscar novas alternativas. Que novas alternativas? Hacia onde, cara a onde está orientando a formación profesional e a formación dos traballadores? Que sectores productivos son os que considera a Xunta de Galiza que van a ter futuro e necesitan traballadores especializados? Cal é a aposta da Xunta de Galiza? En que sectores productivos? Para que nos temos que formar? Para que se están formando esos traballadores excedentes do naval? Pero, bueno, xa o colmo é que vostede repita o mismo que o presidente de Barreras. Agardamos que Pemex cumpla. E, se non, esperamos ter outras cargas de traballo. Xa ninguén se fía de Pemex nin da carga de traballo de Pemex. Propaganda electoral pura e dura. E agora nos topamos coa realidade. O mellor esteleiro galego vendido a precio irrisorio, prácticamente parado, e a piques de que Pemex lle dé a puntilla final. Baixo a mirada sonrinte da Xunta e os aplausos da Xunta en prensa e en televisión. Nada máis. Moitas grazas, señora Martínez. Para pechar esta pregunta, señora Aguilera.